Boas tardes, que tal a todos? Benvidos, despois desa elección presentada por David Fernández, a esta primeira semifinal da primeira Liga Valquiria femenina. Temos ahora mismo xa quentando, vedes que temos aí no marcador o tempo de quecemento, igual lle damos un poquiño máis para evitar lesións, que estamos ahora a final de temporada. E imos, como vistes na elección, tamén seleccionaron cada unha o seu entrenador. E imos entrevistar unhas preguntas rápidas a o primer entrenador da parella de Leti Aitana, que quedou segunda Leti, por eso entrevistamos primeiro. Vamos lle dar a benvida a Moncho. Moi buenas. Que tal, Monchiño? Que tal? Bueno, Moncho, que nos podes dicir? Sorprendeuche quizá a elección que tuveches? Hasta o último día non me dixo nada. Houbo outros nombres enriba da mesa que dixeron que non antes que min, só direi eso. Sendo a túa parella Leti actualmente, non sabemos máis adiante, claro, máis adiante. Bueno, vamos che facer estas cinco preguntas rápidas. Venga. Que foi o primeiro que pensaches cando che elixiron como coach para estas semifinais? Uf, ao que vou ter que aguantar. Define a túa parella nunha palabra e explica o porqué. Cuidado. Cuidado, que está Nunha única palabra explicar o porqué. Calidad. Por qué? O razonamento, claro. É moi fácil dicir a palabra, non? Porque se digo inútiles mátame despois. Que crees que vai decidir hoxe o partido? A cabeza, a táctica ou quen aguante mellor a presión? De claro que, bueno, estás enchendo a pista panorámica. Os nervios. Estamos en directo e crees que é a presión dos nervios? Evidentemente os nervios. Estou ao lado dunha persona que xogou ano pasado en semifinales dunha liga que tamén xogou nervioso e vamos. Sí, que se pasan nervios. Sí. E se puidese roubarlle unha virtude á parella rival para o teu equipo, cal sería? Unha virtud, parella rival, porque se dixo. Claro, vemos que a parella rival é unha parella que, bueno, Rita tuvo que elixir un golpe, Claro, son dúas xogadoras de revés, vai Carmen á dereita neste caso. Entonces, que lle roubarías ti a estas dúas xogadoras para o teu equipo? Que lle falta que elas teñen, ao mellor? Os nervios. Boa pregunta. Pelín de agresividade, quizás ten esta prexa un pouco máis que a miña. Un toque de escopeta, quizás. Igual sí, algún cristalazo máis. Vale, e a última pregunta. Se perdedes hoxe, vas a asumir a túa culpa como coach ou vas dicir que as xogadoras non seguiron o plan establecido? Home, o que dixemos todos os entrenadores, non? A culpa vaixe totalmente delas. Sempre, sempre. Bueno, pois moita suerte, Moncho. Moitas Que seña gracias. unha semifinal, sobre todo divertida. Vou dicir unha cousa. Fixemos unha aposta eu e Damián, máis lles vale que non perdan as miñas. Bueno, vamos ahora a darlle paso a Damián, o coach elixido por Rita e Carmen. Por favor, Damián. Boas tardes, chavalada. Boas tardes. Facemos as mismas preguntas. Sí, vamos vaille facer David. Vamos a facer unhas preguntiñas Adiante. Sobre o teu equipo, vale? Que foi o primeiro que pensaches cando te elixiron como coach para esta semifinal? Tiña claro que me iban a elexir, Sí. dormimos xuntos. Queda na casa, non? Claro, Non queda foi de última hora como no caso de Moncho, No. que evitaron avisalo hasta a última hora. Tiño estudiado. Queda na sí. casa. Tiño estudiado para ir planteando unha estrategia clara tamén con tempo. Claramente veñen casi Preparados, veñen preparados. Esto na imprenta non se fixo hoxe No, antes. no. No, pero en hora laboral, en horario laboral, sí. Mira, a siguiente pregunta é: define a túa parella cunha palabra e explica por qué. Bombarderas. Bombarderas. Potencia aérea. Sí, señor. Non fai falta dicir por qué, non? Eu creo que queda Que claro. nos lo enseñen elas ahora. Efectivamente, cando empece o partido. Efectivamente. Terceira pregunta, que crees que vai decidir hoxe o partido? A cabeza, a táctica ou quen aguante mellor a presión? Eu penso que a presión e os nervios. Ao final é unha semifinal, hai moita xente por aquí mirando o partido e eu creo que van a poder os nervios. No, e eso mismo queda na casa. Claro, non foi de última hora como no caso de Moncho. No. O masculino pasa en todos os sitios, eh. Cando xogas unha cousa destas, Evitaron avisalo. Sí. Tiño estudiado, Queda na casa. Tiño estudiado para ir planteando unha estrategia clara tamén con tempo. Claramente veñen casi Aí o dedo para facer a pregunta. Cuarta pregunta, se puidese roubarlle unha virtude á parella rival para o teu equipo, cal sería? A paciencia na defensa, creo eu. Que teñen máis elas, evidentemente. Sí. Vale. E por último, Dami, se perdedes hoxe, vas a asumir a culpa como coach ou vas a dicir que as xogadoras non seguiron o plan? <laughs> Jamás, eu teño razón sempre. Si perden é porque o fixeron mal Fixérono mal. e non seguiron a miña táctica. O que lle dixo o míster, sí señor. Pois nada, un placer, suerte, que gane o mellor suerte, compañeiro. E sobre todo que disfrute. Gracias, chavales. Bueno, pois ahora imos dar paso. Fáltanos aquí, bueno, estamos dous galegos e fáltanos a parte internacional del Perito Moreno. Da parte dos comentarios, entonces ímoslle dar paso a unha persona, a un vividor do pádel desde fai moitos anos, foi entrenador de equipo masculino, femenino, capitán, ten o título da Federación Argentina de Pádel, con todos vos e repetindo unha edición máis, Gastón, por favor, Gastón. Muy buenas, compañeros, ¿cómo estamos? Buenas, ¿Cómo señor. estamos? ¿Cómo estamos? Un placer. Bien. Lo de vividor. Vividor, pensé que iba a quedar ahí. Sonó un poquito, No, no, sonó un poquito duro lo de vividor. Lo de que te dedicas profesionalmente Ah, vale. al mundo del pádel. Cosa que otros no podemos decir. No, Lo nuestro es solo menos hobby. mal que dijo vividor del Claro, pádel. vividor del pádel, pero bueno, está bien. Muy buenas, chicos, ¿cómo están? ¿Bien? Muy bien. Muy bien, muy bien, muy bien. Aquí estamos A la todos expectativa. Todos preparados de la primer semifinal. Aquí a la expectativa, las chicas, a ver. Primer A ver semifinal qué de las tal. chicas. Que están los nervios ahí a flor de piel, ¿eh? Ahí el sorteo lo ganó Leti y eligió restar. Le dio el saque a ellas, a las chicas. A Rita, la pareja de Rita y Carmen. Así que, bien. Mucho ambiente, mucho calor. Sí, ¿vale? hace calorazo. 20-15, ¿vale? Unos 24 grados, mucho calor. Así que van a tener que beber mucho. Van a tener que beber mucho, hidratarse mucho. Sí. Y nada, vamos a ver A ver cómo empieza el partido. Cómo empieza el partido, ¿vale? Esos nervios Sí. de la primera semifinal. Ahí están los coaches ultimando detalles, dando las últimas indicaciones. No, Aitana se viene, se se está viene. hidratando, ahora Carmen, ¿vale? Y Se y bueno. vienen dos partidos interesantes, igualados, porque la calidad de unas la iguala los nervios de las otras, entonces van... Nada, un tema, voso partido, focus. Va, sale mucho la bola hoy. Hay que correr, sí. Tengo que estar Vale. hábil de piernas. Vamos facer aquí un... É un veño no papel completamente. Igual xogar un pouquiño máis cerca da línea. O globo. Si esta é a pista. Sí. Vós estades aquí. O globo. Quero que veña aquí. A Rita. Aquí, Sí, claro. a Rita, aquí. E se é aquí, quedádesvos en mitad de pista. Vale. Porque vai tirar un globo. E aí apretades. Ou E le pillas os pies. Ou aquí. A medio. E se aquí, a media pista, rápidas de pernas. Sí, vale. Aquí nunca os quero. Non quero darlle oportunidade a que vos haga con un globo rápido nin Ou nada. cunha baixada. Por este lado, ti tes máis libertad, pero tío co globo Vale. tole, faille un partido en ese aspecto moi Voy a intentarlo, vale. moi tal. Vale. E despois pode ser un partido largo, Sí, dosificado, sí. fai calor. Fai muchísimo calor. Fai calor, quen empeza restando? Nós, non? Sí. Siempre elijo eso. Venga, va, pa ganar este punto, para romper. Vamos, vamos a ver. Calma, yo creo que calma. Y muy hábiles cuando se le dan rápido, porque la bola Tes no cruzado unha que xoga no revés, busca dobles cristales que costa máis xa teño que lelo. intentarlo. Sí. Non busques unha bandexa tan plana ao fondo. Vale. Fai que se mova. Sorprender rápido porque sale la bola. Na que poidas. Non en todo, pero na que Xa, poidas, sí. sí. Venga, eh. Hai que chocar mamán, pero bueno. Vamos. Ahora. Entrar e vai comezar este partido. Moi futbolero, Damián, eh? Sí. Eh? Grito típico de... Nótase que ven do fútbol. Lo vive, lo vive, lo vive. Sí, Del sí. fútbol se pasó al pádel y se ve que lo vive. Bueno, empeza sacando Carmen. Benvidos a esta primeira semifinal. E vai co segundo saque. Muy Mucha presión, mucha presión, mucha presión. Primero Sí, dos está saques agarrotando el brazo, ya nada más fallido, empezar. primera doble falta. Parece Sí. que as indicacións de Damián non creo que foran empezar cunha doble falta. No. Nervios, nervio, mucho nervio, mucho nervio. Como sí. no. Vamos, Carmen. Sí. Vamos ahí. Bueno, nada. Muchos Mucho nervios, nervios, muchos muy brazo nervios. muy, Sí. Vamos, muy Carmen, encogido, vamos. muy encogido. Los primeros compases. Igual habría que haber elexido restar en este caso, que hubiera desfeito. En este aspecto fue inteligente Leti porque ganó el sorteo y decidió restar. Y con los nervios y todo, pues siempre es muy complicado. Siempre es muy complicado sacar y después cuando empiezas con un, como empiezas con un break, estás fastidiado, ¿eh? Sí, los primeros compases Sí. del partido ahí, mucha tensión. Bueno, ahora xa vimos que está un pouco acelerada Carmen. Sí. Meteu o primeiro, xa hubo primeiros intercambios. Aparte saca muy baixiño, verdad? Sí, po alta que é, non aproveita Sí. a altura. Sí, saca moi baixiño. Muchos nervios en los primeros compases, ¿eh? Sí. Bueno, mucho temos o nervio. primer punto para a parexa que estaba sacando, vamos 15-40. Vale, vemos que Rita está axudándolle a Carmen, falándolle, calmándoa. Vemos a ver. 30 iguales, 30, 30 iguales, ¿eh? sí, yo creo Perdón. que sí. 30 iguales. Vemos como Carmen sí que lle está facendo a bandexa ao medio. Aitana insiste co globo. Insiste moi bo globo de Aitana Bo por globo. riba de Rita. Y llega la primera. Ay, no, pues ahí se equivocó el Estaba mal o chavalín marcador. aquel. Estaba mal el marcador, tenías razón. ¿Qué? Tenías razón. Tenías razón. Aquí hay. Temos o técnico que leva o marcador, que bueno, está de prácticas. Por favor, entonces eso, está, Ah, vai a empezando. suspender as prácticas No, o chaval. Está bebiendo una cola 0-0, ¿eh? Bueno, O sea, está bien ahí, É ¿eh? verdad que o técnico fallou, pero hai que darlle as gracias á axuda que, bueno, ao apoio que lle está dando Dani co software tanto da páxina da Liga como para levar os resultados, en este caso o marcador que temos. Xo Moncho tamén, os nervios, xa pasa no masculino, pasa en todos os sitios, eh. Cando xogas unha cousa Coincido, destas, partidos importantes, sí, partidos os nervios importantes, xa unha base importante. E moita xente vendo que habitualmente non hai, entonces os nervios é fundamental. Empezaron con break, Mételle aí o dedo Leti Aitana. pa facer a pregunta. Xa sei porque estaba o directo. Cuarta pregunta, se puidese non Fixo, está o gestionando el, e bueno, el tamén parece ser que ten os mismos nervios que Carmen co saque, fallounos aí, pero bueno, a ver si vai afinando. En breve ya pondrá. Imos co segundo punto. Empezaron con break, Leti e Aitana. Rita tiña pa elegir entre Carmen e Xio, que eran as dúas bastante. E vemos Que lle está un poquiño nerviosa, bastantes fallos non Sí. forzados. Sí. Bastante nervios de Carmen. Calculo que en breve ya pondrá un poquito, Bueno, bajará. neste caso Carmen é unha xogadora de revés que, Sí, que non está está desplazada na dereita porque, Correcto. bueno, Rita tiña pa elexir entre Carmen e Xio, que eran as dúas bastante reveses as dúas. Entonces, bueno, e Rita tamén é moi revés. Entonces vamos vendo a ver como se desarrolla. 2-0. Vai co saque Rita. A ver si dan feito pé neste partido. Muy buena contra. Qué buen globo. Globazo defendéndose de Carmen. Sale aí polo medio. Saca Rita. Aí esa bola notouse que Carmen ten un pouco o brazo encollido. Ahora as bolas que están moi Sí, as bolas están moi bo globo, novas, postas. Mejor globo. Muy buena contra. Novas e augas. Qué buen globo. Globazo defendéndose de Carmen. Sí. Sale Aitana polo medio. Ai, que pena. Hai que adaptarse a esa bola nova. Pode influir un pouco tamén, ao mellor o calor, as bolas que están moi Sí, as bolas están, son novas. Son novas postas polo patrocinador APC. Temos bolas novas e augas que están disfrutando desas augas fresquiñas nos intercambios do banquillo. E seguramente tamén haxa que adaptarse a esa bola nova. Hoxe notamos aquí que hai calor, Hai temos moito calor, temperatura, 24 grados ahora mismo. 8:22 da tarde. No, e na pista seguro fai máis calor, entonces claro, están salindo moito as bolas aos cristales. E eu me imagino que é tamén por eso. Moi difícil. Hasta que as bolas non estén un poquiño máis peludas, como se di. Sí, tienen que pesar, tratar de que haya mucho intercambio Sí, foi boa. para poder. Moi ben plantadas tanto Leti e Aitana na rede, con esa baixada que tirou Rita, que estaba moi ben esa baixada de pared, bloqueouna ben Aitana ao medio lenta. Moi difícil de defender con esa velocidade de bola. Paran o xogo, cantouno Leti mala. Para min Sí, foi boa. era bo o saque. Pero bueno, dous saques. Bueno, aquí somos, Non pasa nada. Ante todo somos fair play, danse dous e continuamos. Importante chegar a acordos. Viene atacando Leti. Tres de break outra vez. Moi ben agora Carmen. Está ahora máis firme. Uy. Ay. Moi bien, Apretó bien, ben Leti, apretó apretando bien, ben Leti moi nese bien cruzado. atacando Leti. Peligro tamén, si non estás atento. Muy bien atacando Leti. Temos tres de break outra vez. Bueno, cristalazo. Qué pena. Cristalazo, cristalazo. Ben sac No, está ben. Mira, esa quédache, está ben que lle deas. Entraste nerviosas, Sí. xa está, non pasa nada. Sí, venga. Esto non é como empeza, é como acaba. Venga, va. O que tendes que intentar agora é meter un poquiño máis a bola. Máis suave ao medio, para que se teñan que agachar. Vale, estamos salindo moito co globo. Entonces, quedarvos un pasiño por detrás da rede para volear, o sea, para ir por riba máis cómodas, vale? No segundo. Tranquilas. Non te aceleres, porque non estás respirando, sacaste están moi descolocadas. Sí, tranquila, relájate, non pasa nada. Tú quieres, lo dices por mí. Así vamos a perder el partido nada. Sí. Juega, juega, haz un moco, lo que... Quiero decir, no quieras Cómoda, sacar las sí. bolas. Ellas juegan como al revés. Juegas A elas, sí, a elas vaille costar moito máis que lle xogues lento e que teñan que agacharse que lle xogues fuerte. Agáchate, me hacen una, yo la mato, ya. Venga, e boliña adentro, eh? Va. Nena, va. Va, eh? Venga, va, va que podedes, eh? Cederonlle o saque, Carmen está no lado que non é. A responsabilidade de sacar o primeiro xogo. Sí, Todo sí, suma. ahora Todo suma, sí. Ahora tienen que, vamos, que cambiar ahí la cabecita, reiniciar, empezar de No, tranquilizarse cero. un pouco, que al final es un break. Bajar la intensidad de bola, hacer más peloteo, más intercambio, porque si no se escapa el primer set. Sí. Bueno, va a sacar Aitana. Va máis rápido de lo que pensábamos. Sí, ahora mismo levamos eso, Sí, 7 sete minutos. minutos, 3-0. Ese tempo é tempo de partido. Nos, Sí. É dicir, o tempo de calentamiento contámoslo aparte, este é tempo de partido puro e duro. Melloramos a Premier Padel neste aspecto, por exemplo. La juega al medio, Ahí está. juega al centro. Bueno, va a sacar Aitana. Va a salir de nuevo. Que bola lenta polo medio. Muy bien, ahora estamos viendo intercambios. Moi ben esa baixada tamén. Bueno, está la afición ahí, ¿eh? La afición está ahí. Rita la juega al medio, muy bien jugada al centro. Va a salir de nuevo. Quedouse Leti atrás. Grandes jugadoras. Moi ben Leti no cruzado. Qué bien, qué bien. Vuelven los intercambios, vuelve el peloteo, vuelve el volumen de bola, un globito al centro de Rita. Bueno, está la afición ahí, ¿eh? La afición está ahí viendo el partido El público, de las cuatro grandes jugadoras. Todo que ver. Las cámaras, todo eso tiene que ver. Ya vuelven los intercambios, vuelve el peloteo, vuelve el volumen de bola, un globito al centro de Rita. Xa estánse falando máis tamén entre elas. En los nervios, el calor, los nervios, el público, tiene todo que ver. Las cámaras, vale, todo eso tiene que ver. Exactamente. Y es lo que hace que Cámara, público, haya empezado Carmen dubitativa con doble falta, jugando con todos los segundos saques. Entonces muy bien la bajada de Rita al medio. Demasiadas cosas que no están en el día a día habitual del pádel que juegan ellas, que jugamos nosotros. Exactamente. Público, cámaras, cámara, grabando, público, tal, claro. Eso sí que te Te hace, sí. hace tener nervios, te Y hace tener el nervios. que tiene los nervios más templados es el que va ganando. Bueno, ahora están Es así. bastante máis os puntos, eh? Xa hai máis intercambio, pode ser que Muy bien, Rita saliendo firme. Bien, bien. Para Aitana, Buen globo. globito rápido de Aitana, otro globito de Rita. Aitana no le pega centrado, Rita se precipita y la bola va Al cristal lateral. Bueno, ahora están durando bastante máis os puntos, eh? Xa hai máis intercambio, pode ser que afloxara un pouco a bola, que elas tamén tocaran pé no partido, xa teñan outra confianza para o xogo. Sí, vamos a ver el saque de Carmen, si le baja un poquito la intensidad del golpeo, Muy bien, para que muy bien, muy bien, muy bien, la bola entre un poquito más limpia. Ahí bajó la intensidad del golpeo, no le pegó centrado, pero bajó la intensidad del golpeo. As palabras de Y Moncho, eh. bien, muy buen saque Están tirando muy buenos de Carmen. globos, eh. Este miércoles Sí, están jugando mucho Muy buenos intercambio, el globo. Globos altos. Sí. Mira. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien Leti con esa bajada al cruzado. Muy bien, con mucho margen. Nótase as palabras de Moncho, eh. Nota el entrenamiento de la entrenamiento semana. durante toda a semana. Este miércoles fixemos baixadas de parede. Ahí está. Non tanto así, porque esa pa mí considero un pouquiño ficha, quizáis, sabes? Porque estaba moi fora do seu... Colleu moito medio para poñela aí, pero bueno, xogou a unha velocidade lenta, entonces... Sí, con mucho margen, Sí. con mucho margen. Bueno, que mellor nos pode falar é o entrenador do femenino, claro, que as conoce perfectamente. Ahí está, ahí está. El Claro, pero miércoles. non é o mismo facer o entreno o miércoles ou unha pachanga pola semana que xogar os sábados ou os domingos cando se compite na Liga Federada, que este ano pois teñen récord de victorias, que ganamos 6 partidos, competimos ás que quedaron primeiras e ascenderon. Moi bo nivel este ano do femenino, a verdad que estou moi contento. Segundo saque. Pero, claro, este partido é diferente, estás fora do sitio, bueno, hai xente tamén, temos o directo aquí, todo suma, todo suma. Bola, bola, que la bola la dejen. Ahí está, en la red o que vuelva a sacar con la misma bola. Saca segundo saque. Resta Aitana la red. Están metendo moita presión. Ahora está el partido 15-40. Moi ben plantadas aí. Se volvemos ahora ao intercambio. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, moi Igual, ben. igual, hai que cerrarlo, eh. Sí. No, sí, no, está perfecta todas as que xogas. De aquí. Relájate, estás moi acelerada falando, moi acelerada. Sí, porque dixéstelle déjala entrar unha bola que entraba perfectamente. Vale. Aquí dixeste, hasta ti deste conta, dixestes que hacen e tiras, dicha atrás e tiras un globo. Ahora creo que os nervios non estás pensando, Sí. por eso, relaja, Como juego, sabes? relaja, asume, xa está. Non é, moi ben, moi ben. Sí. Joder. Moi ben. Hace mucho calor dentro, eh. Ahora, Van a entrar, van a entrar. Sí. Van a entrar. Contade con eso. Ahora mismo tende en conta que a cuarta bola mandan un cristalazo. Sí, manter bola, sí. Vos seguides metendo a bolita donde no outro lado. E na que poidades, na que teñades cómoda, o que falamos co globo, ti o rulo prefiro forte que lento, o forte vaiche, o lento vaiche dar moito rebote. Xa, sí. Ten cuidado aí porque podes matar a ela. Sí. E esas van acabas de facer unha perfecta de bandexa forte, lenta aí, bueno, forte, Menos forte, sí. pero menos forte. Intentaba que fuera menos forte. Ben, ben cambiado de ti, ben, cas variantes que estás metendo, perfecto. Bien, eh? Perfecto, Igual, perfecto, igual, perfecto. eh. Pechado set. Esto vai ir pa largo, sí. Sí. Asumir aí, non se baixa o pé do acelerador. No. Veña, vamos, eh. Estás ben? Sí. Quieres beber algo? No, estoy ben. Vouche por algo de azúcar. Sí, unas chuches. Un Kit Kat o algo. Pero no, ahora estoy ben. Sí. Pero voucho coller. Vale, sí, logo Sí. necesito. Dereita e unha de revés, non como neste caso que sí que temos a Leti e a Aitana que son dereita e revés, pero Carmen e Rita son dous reveses que se están adaptando para intentar ahora volver a entrar no partido. E o domingo tamén subiremos ao canal de YouTube un partido que tuvemos este lunes entre España e Argentina, finalísima. Un España-Argentina, un España-Argentina. Onde un servidor e Gastón tamén, pois enfrentámonos neste caso, e podedes disfrutar desas probas que fixemos para ter todo listo para estas semifinales e aproveitamos para gravalo e podedes ver, bueno, algúns curtos e a ver. Que resultado foi o que tuvemos este lunes. Pero bueno, no suma porque fueron pruebas, ¿no? Se entiende Claro, que foi un claro, amistoso, non foi un No, fueron pruebas, entonces vale. Si fueron pruebas, tuvimos suerte entonces. Los cuatro, ¿eh? No vamos a decir quién ganó el partido. Eso, deixamos xa que o veixades en YouTube para ver como foi o resultado Después final. pueden comentar ahí, vale, bueno, quién estuvo mejor, quién estuvo peor, quién... Estadísticas. Estadística, vamos a dejarlo ahí. Vale, volvemos a este Vamos partido. partido, sí, vamos con al 30 partido. nada, sacando Leti, segundo saque. E a ver si dan feito pé con esa bola polo medio, por exemplo. Rita e Carmen. Para min deberían mellorar esa comunicación aí no medio. Facerse grandes porque son dúas xogadoras altas. Los saques están siendo muy ajustados a la línea de fondo, ¿eh? Muy, muy ajustado a la línea de fondo, ¿eh? Hai saques que si pestañeas un pouco, pensas Sí, que vai piensa mala que, toca piensa red. que es larga, ¿eh? Pero bien, bien, bien. Está tocando moitísima a línea o saque, moitísima. 40-15. En extremis. Y muy profundos además, ¿eh? Ese fue con mucho margen, pero los demás saques. Mellor este. Sí. Este mellor. Este un poquiño mellor. Que? Estoy acelerando yo. Claro. Claro, pero ahora que meteu Carmen un pouquiño máis de bola, non podes precipitarte, tío. Xogar tranquilas, que non pasou nada, non pasa nada. Pero la veo a ella que está en tensión, joder. Xa, pero si te pos ti en tensión, ao final retroalimentádesvos é peor para as dúas. Acaban de meter un 6-0, quero dicir. Ten que ganar o siguiente. Eso, sí, va. Algo. Ten que ganar o siguiente, Va. vale. Va. Tranquilas, eh. Tempo ahora e listo. Relax. Está Tamara por aí. Va, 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 va. Fatal. Bueno, bueno, mira. Borrón y cuenta nueva. Sí, home, sí, ahora é outro xogo. Está, o sea, Que foi un cero? 6-0. Bueno, pois, entonces, tranquila. Bolas dentro, tranquilidade. É un xogo. Non, non estáis en... Ves aí a Tamara. Vamos, tranquila. Vamos, chicas, va. Va, va. Temos o chaval das prácticas do marcador que Que ven a preguntar porque non teñen idea. Anda tomando Coca-Colas Hostia. e temos que estar nós a todo. Eso. No, aquí en el momento que parpadeas, en el momento que Te lo vas a parpadeas, perder. Te lo vas a perder, exactamente. No, pero que decía certo que das catro creo que a que estás un poquiño máis nerviosa é Carmen. E fora de lugar tamén. E fora de e claro, non está xogando cómoda Sí, fuera no seu de su sitio, posición fora da súa habitual. posición, sumado aos nervios, e a veces é moi complicado, aínda por encima se non está xogando non a gusto, pero xa estamos na ronda de semifinales. Claro, ahora xa non El que pierde pa fuera, Sí, el que sí, pierde ahora para casa. Entonces, Sí. esto es muy Estamos ao nivel dun Master Final de Premier Padel. Exactamente. P1. Las cuatro jugadoras con pala Bullpadel, ¿eh? Sí. E todas equipadas con falda blanca, a camiseta obviamente a verde da Liga, patrocinada por Valquiria, que tamén xogadora do equipo femenino Yamila, ofreceuse para patrocinar esta liga, vailles dar premios ás campeonas e ás subcampeonas, e se vos queredes poñer guapos e tedes un evento pa cortar o pelo tamén aos homes, está ao lado da Igrexa do Pilar, cerca de Móveis Compostela, en Santiago, diante da gasolinera Galp. Sí, muchísimas gracias ahí a Yami por patrocinar Que está la claro liga. que, sí, además vese que a estética dos equipaxes, da vestimenta, das palas, vese que é unha liga de categoría. Non sei se falaron todos antes pa vir todas ca Igual. falda blanca, porque se vos fijades tamén, quitando Carmen que ten as zapatillas negras, o resto van todas con elas blancas. Todo blanco, todo Parece blanco. estética como si fuera Wimbledon esto. Muy elegantes as nosas chicas. Muy bien, ese recto profundo de Aitana, recto. Muy bien esa bola, muy bien esa bola de Qué buen Leti. globo. Muy bien ese cambio de ritmo ahí, esa dejada. Aplaude o público, aplaude o público. Llegó Leti perfecto, tiró un globo y se acabó el punto. Qué buena. Vaya Muy bien esa, resto profundo de Aitana, resto profundo de Aitana. Están moi Al metidas rincón. no partido, eh. Leti e a compañeira. Eu moi creo que metidas. aínda que entremos nós os tres en pista, o resultado podría ser moi parecido. Yo creo que llevamos una malleira, ¿eh? Están moi No, soltas. están xogando Muy sólidas, moi ben, muy sólidas, moi ben. Con mucha intensidad, con mucha muy bien, ¿eh? Moi metidas no partido desde o muy primeiro metidas en el momento. partido. Sí. Me hace acordar a los partidos de Premier, de los número uno, vale, con mucha intensidad, con mucha. A min recórdame a última final que foi Galán Chingotto contra Coello Tapia, 6-2, 6-1, en 40 e poucos minutos. Sí. E eu sei que, bueno, Gastón ao mellor ten predilección por Tapia e jódelle cando perde. Por el buen pádel, yo por el buen pádel. Pero Sí. tamén xogaron a moi bo Chingotto nivel. jugó impresionante el último Chingotto tamén é partido. argentino, non sei por que non defendedes tanto a Chingotto. Galán, Galán es una Vamos, bestia. Carmen. Bestia. Galán es una bestia. Porque todo canto lle prepara Chingotto, despois a Galán veslle 30 ou 35 puntos ganadores. Eso é nunha parella é impresionante. E outro día o que lle vin a Tapia tamén era eso, que non as baixaba, non están, os números uno non Chingotto están. é a dereita que necesita Gastón para competir os fines de semana. Eso sí, eso es verdad. É o que está pedindo, pero bueno, na zona de Santiago ahora mismo non existe. Hai xente moi pequena, pero que non mete tanta bola. Nada, están jugando muy bien, muy bien. Ahora Un se poquito está más equilibrando un agresiva poquito Rita. más. Moi ben, Ahí Rita, está. moi ben, Rita. Las cuatro, ahora se está equilibrando un poquito más el, Sí. O público el quere partido. pádel. Esto sempre pasa que a xente cando paga a entrada o que quere é que se xogue todo a tres sets. E que dure tempo, E que dure moito. tempo. Sí, señor. Muy bien, esto puede. Bueno, puede ser un punto 15-30, de inflexión. 15-30. Pode ser un punto de inflexión Sí, no partido. sí, es el Moi momento. importante, Si moi lle rompen o importante. saque, Es el momento ahora Sí, de romper o saque. de romper para igualar un poquito el partido y que. Vale, pues bueno, ahí es un fallo, es un error, eso no Seguimos co 30 iguales. puede. E a ver este punto tamén porque pode vir a primeira bola de break para Rita Carmen. Muy importante que se alienten entre compañeras. Ai, Muy Saleu bien. ben Rita, pero impactou mal a esa medio pegada de Aitana, que non foi definitiva, pero sí que provocou ese fallo. Están facendo en xeral moi bons saques, eh. Y se le complica. O mal do comentarista. Exactamente, Saque o mal a do comentarista. Saque a reixa. Sí, pero é verdad que están Por ahí sacando vemos moi que ben, está llegando más público, ahí Chegan os que salieron de traballar ás 8. Sí, ahí, uy, cómo se enreda esa bola en el pico del cristal y se le complica Le cede una bola Carmen ahí a Rita. Esto es Bueno, 2-0. polo marcador vai 2-0, 2-0, ¿eh? Esto es 2-0, esto es 2-0, sí, porque iban con 40-30 con el golpe de Aitana Bueno, profundo. Vamos co saque de Carmen, a ver si poden facer xa o primeiro. Estamos nun proceso Le cede una bola Carmen ahí a Rita. Va con dos bolas. Lo que decíamos, está llegando público, está llegando directiva del Torres de Altamira. Directiva actual que, bueno, non sei se estades ao tanto, pero estamos nun proceso electoral no que ahora mismo presentar, bueno, solo sabe a directiva actual o presidente cantas candidaturas se presentaron. Hai de plazo hasta o día 27 e despois habrá unhas eleccións ao nivel das que vai facer o Madrid con Florentino. Non sabemos. Máis legales, máis legales. Seguramente, o que sí que sabemos é que o presidente Ai, actual, que pena. Neste caso, o noso presidente Checho non se vai presentar á reelección, e a ver si hai unha alternativa ou alternativas para continuar con este proxecto que levamos, como pon na pantalla de bienvenida, desde o 2022. La fuerza de la pegada. Hace mucho calor. Bola impactada por Carmen. Seguimos aí con moitos errores non forzados, que creo que é o que está penalizando a esta parexa. Ahora ven un error non forzado de Leti e Aitana. Muy bueno ese globo. Yo le bajaría más la fuerza de la pegada. Hace mucho calor, la bola anda mucho. Entonces, a poco que la toques, a poco que se escapa la bola. Entonces tienen que bajar un poquito más la... Igual acortar un pouco... Sí, el golpe, el recorrido, tienen que... Un poquito menos. Muy bien ahí, intercambio. Vale, muy bueno Qué ese bueno. globo, Globo de revés. impresionante ese globo, globo de revés. ¡Vamos! Globo de revés donde duermen las arañas. Ahí. Púxolle Bien. Muy bien. Muy bien, muy bien. Fijaros. Estamos en defensa xogando bola morna Ao media pista, todo por aquí. Un hostiazo cuando saí. Estamos facendo agacharvos. Estades voleando sempre por debaixo da rede. Véxovos cómodas. Que pasa? Xa. En Unha bola, dos bolas, Sí, si estades seguidos, ides entrar nun tema físico complicado. Xa. E despois, os globos, estamos tirando globos a tamén a media pista. Se vedes que o gesto vai ser de globo, non subir tanto. Por que che dixen que llo mandases aquí? Porque ahora, por exemplo, este mandoucho aquí, ela ten máis control desde aquí. Pa baixar. Pódeche abaixar, pódeche tirar un globo lentiño aí. Se che vai para aquí, Pero. se che vai por aquí, fíjate, aí tes que fijar ti en como fai o gesto ca pala. É moi claro, se te fijas, ela é moi clara se vai facer baixada ou globo. Sí, Se fai globo, Como se coloca. se fai globo, botas o cu pa atrás. Se vai facer baixada, tapas. Pero baixada no como mellor diante. Claro, sí, tapas Claro. adiante, quero dicir. Vale. Y si eso la espero yo atrás, como la que le hice en la otra. La esperé atrás, la bajada. Sí, pero eu dixo na que vai Ah, vale, cruzada, vale. na que vai cruzada. Ahora Carmen está metendo máis bolita. Sí, Vamos con cuidado aí, eh. Venga. Venga. Vamos. La fuerza, jugar todo por el medio para que no se vaya los que están lateral, verja lateral. Sempre a favor do pádel. Y darle volumen de juego, ¿vale? Jugar con ese margen de juego. Segundo, puede ser. Ahí están con las indicaciones, las últimas indicaciones. ¡Vamos, vamos! ¡Un aplauso! ¡Vamos! Nosotros aquí somos imparciales. Pero sempre a favor do pádel. Pero queremos que dure hasta o terceiro set. Mucho ángulo. Tiene que salir más por el medio. Bueno, Vai co segundo Aitana. Va con segundo. ¿Puede ser una doble falta esto? Ao mellor buscarlle máis os pés. Nada, no, asegurou, muy bien, asegurou aseguró moi ben. Aitana. Aseguró Aitana. Bon globo de Rita. Estamos na volea ao mellor, en vez de abrir tanto. Lo que comentábamos, se están abriendo mucho Moito las bolas, ángulo ahí, mucho ¿no? ángulo, ¿vale? Tienen que salir más por el medio, más por el centro, para bajar esos errores no Una bola que fue hacia afuera. Ao mellor buscarlle máis os pés ao contrario, sobre todo cando estades na Vale. Un globo de Rita. Cando estamos na volea, ao mellor, en vez de abrir tanto ángulo. Sí. Ahí el entrenador de las chicas de Leti Aitana colocando la bola que fue hacia afuera. Sale con globo Rita. Ah, vale. Un globo de Rita, Aitana la juega una bandeja ahí media profunda, Rita sube, se queda a media pista y la pilla en los pies. Pero meteu moi ben os pés, que Muy bien ao ahí. mellor están elas fijando moito eso, o corpo das rivais. Vale. E faime calar a Aitana botando ao cristal. Ahí se fue al cristal. Estamos con 40-15, la pareja Aitana Leti sacando. Ya se vino el 4-0. Impresionante esa bola de, para aplaudir. Impresionante esa bola de Rita. Ahora va a sacar Rita. Claro, nun lado temos todo ánimo e toda a alegría de Leti e Aitana. Muy bien, E do outro lado aí, muy bien vemos aí mellor esa impotencia de que non lle están salindo as cousas. Impresionante esa bola de para aplaudir. Impresionante esa bola Será a de bola, Rita. Será a bola que lle pide Damián. Seguramente, seguramente Non que sabemos si ao mellor este resultado por facerlle caso a Damián tamén. Bolas muy vivas. Muy bien Wilson. ahí, muy bien ahí. Ahí quieren salir del Queren cero. facer o seu primer punto, Quieren salir del queren cero entrar del no partido. marcador para que le dé un poquito de confianza. Bueno, ahí Rita. Colleu pista de máis, ao mellor. Sí, Siguen estando sí, as bolas moi, moi, moi Muy vivas, moi vivas, moi bolas rápidas. muy vivas, bolas, se están jugando con bolas Wilson. Recomendadas para 200 metros sobre el mar. Exactamente. Saque largo. Sí, largo, largo. Uy, dice que fue bueno. De aquí lo vimos. Habrá que ver despois na cámara do VAR. Hay que verlo. Que hagan así. Ben apretado por Carmen, apreta tamén Rita, sale con globo Aitana. Por el medio Rita, muy bien. Globo de Rita, muy bien el globo. Va a jugar por el centro. No, abrió ángulo, jugó una verjita, un rulito. Mucho intercambio de Aitana. Golpe a la derecha, golpe al paralelo Tiroulle intercambia. Unha doble cristal, a outra a verja, e despois a que lle quedou mellor cambiou unha ao paralelo. Apretando un pouquiño. Todo cunha velocidade, con margen. Sí. Muy bien, Muy ben, Aitana, muy ben. muy bien Aitana. Muy bien restado Aitana. Ahí no se hablaron, pero salió bien Leti. Ahora sí que se hablaron. Aitana llamó. Leti salió muy bien. No. Punto de ouro, temos punto de ouro. Creo que é o primer punto de ouro do partido. Sí, o primeiro, sí, do partido. Pide o Leti, estaba sacando ben Rita. Poden entrar aquí cos. Repetimos, queres? Claro, repetimos. Se Rita di que foi mala, Sí, eu creo que o primeiro non foi No, foi boa, foi boa. Foi boa, sí. di que foi mala, foi boa. No, foi boa. Bueno, este é o xogo de desestresarse. Hostia, quero ver hostia limpia a bola. Quedádesvos a gusto, non pasou nada. Non pasou nada. É así. É un xogo, xa está. Voy a cambiar la bola. Ahora para o último. A reventar, reventar con mi escopeta. Pois venga. Non tengo nada que perder ahora. No, home, no, ahora xa está. Ahora voy con mi escopeta. Ahora a darlo todo. Escopetazo limpio. Ten cuidado Sí, nos rebotes porque quedarvos tranquilas. Quedarvos a gusto ahora. Quedarvos a gusto. Polo menos sacades a mala hostia de dentro o mal xenio. Va, eh? Vamos, Carmen. Va. No Venga. podemos irnos en bicicleta, por Venga, favor. chavalas. En bicicleta no, solo oro, pero en bicicleta no. Vamos. ¡Pibone! Un juego. Esto es un juego, entonces hay que. Temos aquí un O que non arriesga, non gana. Eso Temos aquí un dos audios máis usados Sí, señor. da pasada Liga Procar. Como faría Gastón? Como vai o audio? No, está moi encima da red tamén, eh. Bueno, podemos chegar No le fue, no vale, ao vale. remate do partido da primeira semifinal. Fue por los aplausos, Dieguito. Moi ao contrario do que eu decía, que eu pensei que iba a ser unha semifinal un poquiño máis apretada, que iban a estar todas Ben Carmen nerviosas. defendendo. Sí. Están atacando buen moi moi ben. Buen saque de Leti. No, está moi encima da red tamén, eh. Unha vez que están aí plantadas, Están apretando, dominan, están apretando. As voleas van. Aí está. Bueno, a ver si toca A ver para si toca. poñela. Va por el medio Leti, sale con un globo profundo. Moi ben, Aitana. Qué Uy, buena. qué bien, Rita. Muy bien, Rita, por el centro, muy bien, Rita Esa por el bola deu centro. un pelín máis de bote e Rita puido pasar polo medio non estuveron aí para cerrar, pero moi ben as catro. Qué Muy buen saque de Leti. Está sacando moi ben Leti. Va por el medio Leti, sale con globo profundo. Muy bien, Bien, Leti, salió con un globo muy Muy bien, profundo, Rita, muy bien, muy bien. Esta bola antes sí que buscou abrila máis ao lateral e ahora buscoulle os pés como lle estaba buscando Aitana a ela e fíxolle o punto. Aitana, Moi boa decisión. Aitana ahí se precipitó muy bien jugando a la verja Leti. Aitana en la otra jugada se precipitó, subió y la pilló andando los pies. Bien, saque, muy buenos saques. Muy bien saque, muy Muy bien buenos sacado, saques. muy bien con los saltitos ahí de 40-30, Leti. temos o primer punto, Punto del partido. Primer punto de partido, el primer punto de. Chocan Samán, saca. Está claro que Muy bien ese golpe, muy bien esa bandeja, muy bien profunda. Muy bien Salúdense os profunda, muy profunda, muy bien jugada. Partido de 34 minutos con descansos y Bueno, está claro que as instruccións de Moncho foron perfectas. Eu creo que tal como saliron, aínda que non tuveran coach, Ganaban igual. Non sei se tuvo moita incidencia no xogo ou non, pero a verdade é que xogaron moi sólidas, moi poucos errores, non forzados, que creo que está aí a Aí o que fai o adestrador sempre suele ser seguide así, seguide así. Seguide Cando sale ben, seguide así. Sí, salió muy el partido, un partido redondo Ese para las o chicas. becario, o becario. Redondo el partido para las chicas, la verdad que jugó muy bien Aitana, Leti, muy bien. Costó un poquito que entren en el partido Carmen y Rita. No, eu pensei que iban Para mí que costó entrar en el partido por el calor, por los nervios, como comentábamos, pero sobre el todo, calor, sobre todo los nervios. Sí, pero Sí, el calor ese mal también, inicio ca doble sí. falta xa non che dá No te da confianza, no te da la confianza, no te da el ir para adelante y bueno. Non creo que fora definitorio, pero a elección de pasarlle o saque Sí que pudo nada máis empezar o partido foi moi, moi, moi boa. Moi boa, cada vez máis. Non sabemos agora, nesta siguiente, si pode haber tanta diferencia tamén, sobre todo porque van ser dúas parexas na que hai en cada un unha dereita e un revés, como neste caso entonces esa presión de pasar a que está fora de sitio non vai ter lugar nesta semifinal número 2. Pero a ver que decisión toman cando Gastón proceda a facelo o sorteo. Sí, ahora vamos a hacer el sorteo que se va a arrancar la segunda semifinal. Y comentando lo que estábamos hablando del saque, bueno, al final tener esas dos doble falta, ir al banquillo, bueno, es un break, es reiniciar el partido y decir, bueno, ya está, se acabó, tuve ese fallo. Tamén lle pode pasar ao rival. Cualquiera, cualquiera. Entonces, no creo que haya sido Sí, el pero desencadenante, bueno, pero aos nervios que xa empezas con eles, súmalle unha doble falta, un break e quieres que non empezas como xa empezas Sí, por debaixo no marcador, mala dinámica, sabes? Mala dinámica, efectivamente. Aí ese Aí tiñas que haber roto mellor ou haber un contrabreak ou tal, e claro, póñese xa de repente en 12 minutos 5-0. Sí, moi poucas opcións. E faiche moito pensar atrás. Solo chegaron aí ao final a ese punto de ouro no que Leti.